ainda valía o marco, que era como aquí, a mesma forma como 16 pesetas, depois baixou a 15, já foi baixando, pero antes sí. Sí, antes era máis. Pero para forrar algo tens que te privar de salir. Que como se sales como aquí ainda te empeñas. Sí, No, sí. Sí, xo sei. Se sales como aquí O meu empeñas. marido estaba en Suiza, eu tiña... Alá o home lava, vai a compra que está solo. Sí. Cociña, frega, fai todo, limpa a súa habitación. E como Manolo non estaba acostumbrado a cociñar, nin el nin os outros que estaban na habitación con Ai, aprende. coceron os garbanzos, e xa levaban 3 horas cocendo e botaban a contra a parede e botaban. Non nos botaron a remollo. E cando iban para lá, pararon a tomar un café, como non entendía. Ela non foi Na nunca contrata. carta, foi con contrata, pero antes de chegar ao sitio do traballo, cando baixaron do tren, tomaron un café. E como non entenderon, pois eles pediron o que lle parecía máis, que se parecía máis ao café. Claro. Ou a algo quente. E resulta que lle traeron un helado con unha cerexa así. Moi ben, E a él que non lle gustaba o helado para nada, lle gustaba nada dulce. Facían os helados que sabían. A máquina ia borbotando así, non sei. Quedaban arriba do cucurucho, mesma. Eu ao principio comí moitos, pero depois puxome mal. Alborotei isto, como sabía. Mesma enchía xa como Para Manolo lle gustaba a dulce. máquina, claro. O que estaban riquísimas eran as salchichas. Rosa Maria era así, foi de 2 aninhos. E non comía nada, pero as salchichas, la madre que la parió. Cando naceu o rapaciño, iba Antonio verme e levaba. E foi ele dúas coletas, non que foi eu. E na coleta era un tirabuzón, pero levaba unha coleta aquí e a outra aquí. Salíanlle torcidas. Salíanlle como cadrou. Cando chegamos españoles alá, saben eles o tempo que levamos, porque los van, os bares dele ten así polos lados unha taubiña e comese ali de pé. As mesas todo de pé, no medio tamén, comese de pé porque así non collemos moita xente, non ocupan a senda. E os novatos pedimos salchichas ou polo que sea e dicíamos, porque non sabías, entón daban o tenedor e o cuchillo. E estabas e eles collían, metían, abrían o pan, metían o bollo no pan e chas. E nós co cuchillo así, pinchar co tenedor. Queríamos ser finos. Queríamos ser finos. E o pollo tamén, queríamos medio pollo, porque ali non andas con cuarto, no medio pollo. E así, porque estaba a comida moi barata. Ibas ao supermercado, comprabas media cachucha, mira, os españoles eran a broma no supermercado, porque comprabamos carne, porque aquí comíamos pouquiña, pero ele era tan barata para fazer o cocido, ele comía tamén comía moita verdura, e nada máis levábamos carne de toda, isto da barriga, trozos así grandes e ben, e era barata, ali vivíase ben, e os muebles tamén eran baratos, pero para a escombrera e tiran muebles noviños, porque ali ao jubilarse nadie dá palotada. Sabes a señora que está jubilada? Leva o que levan aí que agora, cuellos de abús, e levaban uns bichos, como lle chaman? El bisón. De bisón. Hai que corrabo para atrás e a cabeza así aquí. Ahora eso xa non está permitido. Aquelas, ao jubilarse, os muebles todos a escombrera. E se lle dicías, dicíanche no traballo, voume jubilar, queres mesas ou sillas ou tal, que vou tirar todo. E vou ver se che gustaba. Por que tiraban todo? Porque compraban novo, a retirarse, porque ali nadie quería fazer casas, diles. Porque cando foi a guerra, como hai que se ven guerra, deixanos sin nada e quedas ca barba rapada. Entón, todas as fábricas tiñan vivienda. Porque desde a guerra que levantou a Alemania foron as mulleres, que baixaron a mina. E ali onde estaba eu, ninguna tiña criada. Cada unha foi as súas cousas.
Era o home, faían todas as cousas na casa. Sí, bueno. E tiramos muebles novos, ao jubilarse é cando vivir ben. É curioso, entón tiran os muebles como estuveran. Noviños de todo. Se vas dar a luz e eles non pensan ter máis fillos, xe chirin canten que a barriga. Non compres coche, que queda o meu novo, porque queda o cochiño novo, non é? Claro. Queda novo, e daban cheo de roupa. De roupa pequena, eran bons, non como aquí que tiramos ao contenedor e non lle damos as que las. Si, pero eli daban as cousas máis boas, porque estaba todo moi barato. E a Rosa María xa non lle dei, porque non queren nada, non? Claro, agora é todo distinto. E os pañales que sobraron de Antonio deben chicueles de pañuelo, que eran blancos, de pañuelos na finca, non sabes, que eran destes cuadrados. Sí, os portugueses. E tiña camisetiñas desas que dis tú, catan con un cordón por detrás, que poso así. Pero o Gramateu xa é distinto, o Pileliño está todo distinto. Sí, agora... E señellas e dixo, non. Entón logo aprendes ou se non engañante, non sabes. Os gallegos son os máis tontos. Burros, por ganar unha peseta máis, home, iban roubar a galiña e iban atrás delas a muller, e cando chegaban dicían ya nai, fulana, a túas rapaces que roubaron a galiña. Non, é que non chegaron a galiña a buscar. Buscaba por todos os sitios non encontraba, sabes o que chegaba? A nai tiña o pote fervendo, metía na olla con plumas e todo. A galiña, e depois comían as ollas sin plumas. E non tiñan que comer, había que ir buscar. A galiña que vían, a galiña a pota. Iban atrás delas, pero non se encontraban nunca. O que non quería era os chourizos. Chourizos non, dicían carne de saqueta que coma aquela metade. Chamábamos a carallota, a cousa a pitrina do cerdo, e máis da cerda, cortan así co nervio que vai dentro, e queda así como unha man, e leva grasa. E untábamos os chancos, os zocos. E cantaba o lume e viña, estaba dura, máis dura que esta. E máis levaban, e dicen que a poder de lavaban a ben e cocían e comían. Non sendo os chourizos comían, e desenterraban, sí. Sí, eu non sabía, pero nadie o viu. Falábase, pero nadie o viu. Porque non habería ningún